A Xouba de Rianxo busca abrirse un oco no mercado. A confraría traballa para seguir dando a coñecer a súa marca e o seu produto e aumentar o seu valor. Hai un ano botou a andar a marca de calidade Xouba de Rianxo, iniciativa impulsada dende a confraría local e a que se uniron empresas do sector comercial. Agora os profesionais buscan darlle un impulso a este selo de calidade para atraer a máis compradores e que máis pescadores se sumen a capturar esta especie. Mas en sí tamén é para que non haya mala información ao comprador de que está comprando unha xouba que non é daqui, para que sepan que é daqui. E despois, iso sí, se incrementamos o valor, moito mellor, pero á vez que haya máis ventas, para o que dixen antes, para que a xente se anime máis e que vexa que hai unha salida tamén en eso e poder diversificar ao sector. A marca lanzouse de forma oficial na Festa da Xouba de Rianxo do pasado ano, polo que aínda está collendo impulso e intentando atraer a novas empresas. Está en proceso de sentarse. Empezamos este ano, xa mandamos un correo polo que me dixeron os que andan ao xeito que xa podría dar a talla, a xouba que hai, xa mandamos un correo a todas as fábricas para que superan xa a intención máis ou menos que hai dos mariñeiros, que dentro dun mes xa poderían traballar a ela, e a ver se se animan a adherirse, porque as fábricas e os pescantinos sempre esperan a última hora para adherirse ás marcas, e esperemos que teña unha boa aceptación e que sala con éxito este proxecto. O vindeiro 25 de xullo, a Xouba volverá a protagonizar a Festa da Xouba de Rianxo, unha oportunidade inigualable para poder degustar este peixe e seguir dando a coñecer a marca Xouba de Rianxo.